Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, luns, día 8 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe falaremosles do anuncio que se fixo hoxe da resolución definitiva do concurso do NU de Transición Xusta de Meirama. É dicir, o proxecto de bombeo reversible impulsado por Coventina, que obtén o acceso á rede eléctrica. De eso falaremos porque tivo lugar hoxe coa presencia do alcalde. Falaremos das fogueiras do San Xoán, porque sigue estando aberto o plazo para comunicalas. Falaremos das axudas á escolarización, que se poden solicitar, están en tempo, e tamén dos campamentos de verán. Por outra parte, o próximo 10 de xuño, é dicir, pasado mañán, reabre o Parque Acuático de novo en Cerceda. Falaremos das festas do San Antonio en Cerceda, que serán esta próxima fin de semana, e tamén de que se publicou a listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil. Tamén falaremos de festas en Queixas, do programa Verán Saudable, que comenzará tamén esta semana para todas aquelas persoas que xa se anotaron. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños de natación, ou mellor dito, que en este mes teñen que formalizar a matrícula, da ITV de Maquinaria Agrícola, que estará o mes que ven na Silva, e do programa de Benestar en Balnearios. E no tempo remataremos, porque para mañán haberá tempo con máis sol, xa habrá máis sol que nubes, pero as temperaturas aínda irán subindo pouco a pouco. Como decíamos ao principio dos titulares, falamos do anuncio que se fixo hoxe da resolución definitiva do concurso do Nudo de Transición Xusta de Meirama, especialmente no proxecto de bombeo reversible impulsada por Coventina, que ten acceso á rede eléctrica. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, e a directora do Instituto para a Transición Xusta, Judith Carreras, acompañados polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, anunciaron hoxe pola mañán a resolución definitiva do concurso do Nudo de Transición Xusta de Meirama. Un procedemento destinado a facilitar a implantación de novos proxectos industriais e enerxéticos nas zonas afectadas polo peche das centrais térmicas, donde evidentemente está Cerceda. O delegado do Goberno lembrou que o Executivo destinou máis de 183 millóns de euros a 59 proxectos empresariais nas zonas de transición xusta de Meirama e de As Pontes. Actuacións que permitiron a creación de máis de 400 empregos. Ademais, defendeu que a descarbonización debe ir acompañada de inversións que garanten novas oportunidades económicas para os territorios afectados. Para a súa parte, a directora do Instituto, Judith Carreras, explicou que o concurso recibiu 7 propostas e que a adxudicación se resolveu tendo en conta criterios como creación de emprego, os plans de formación, as medidas de acompañamento socioeconómico e as iniciativas vinculadas ao autoconsumo enerxético. Carreras tamén destacou, ademais, a relevancia do proxecto de bombeo reversible para Cerceda, seleccionado, que considera estratégico para a estabilidade do sistema eléctrico e para a reactivación económica de toda a comarca. Segundo detallou, a iniciativa poderá alcanzar picos de ata 180 empregos directos e xerar ao redor de 1000 postos de traballo durante o seu desenrolo, sin incluir os derivados da construción da infraestructura. Por lo tanto, unha noticia importante o que supón para Cerceda e a comarca en canto a postos de traballo, e a empresa Coventina Renovables agradeceu o respaldo institucional recibido durante a tramitación do proxecto e reafirmaron o seu compromiso coa formación, a contratación de empregados locais, mentras que a empresa tamén avanzou que traballa no programa específico de captación xa para traballadores actuais e futuros profesionais vinculados á instalación. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, celebrou que o concello sexa o emplazamento elexido para esta infraestructura que considera clave para o futuro da zona. Segundo di, o alcalde será
ou podería ser un drama social que tralo peche da central térmica non houvese proxectos en riba da mesa. Anunciou o alcalde que este plan vai a impulsar realidades que esperan ver canto antes no noso concello. Juan Manuel Rodríguez tamén destacou o impacto que terá a futura central sobre o emprego, tamén sobre o retorno fiscal para o concello e as posibilidades de desenrolo vinculadas ao lago das Encrobas, ademais da colaboración entre administracións e empresa para sacar adiante esta iniciativa. En canto aos plazos, Coventina a empresa explicou que o proxecto acumula entre 4 e 5 anos de traballo e que espera completar a documentación necesaria durante o primeiro trimestre do ano que ven. Si se cumplen os tempos administrativos previstos, a planificación do inicio das obras podería arrancar a finais do ano 2028, acercando un pouco máis a reconversión definitiva de Meirama hacia un novo modelo industrial e enerxético. Unha boa noticia, segundo o propio alcalde e todos os ali presentes, para Cerceda e da comarca o impuxón definitivo para a central hidroeléctrica reversible. Continuamos co informativo. Fagamos agora das fogueiras do San Xoán, das cachelas do San Xoán, que serán na noite máxica do 23 ao 24, que xa queda aí en apenas 2 semanas. Decir que durante todos estes días ata o 19 de este mes de xuño está aberto o plazo para facer as comunicacións obligatorias para facer as cachelas do San Xoán, para facer as fogueiras. Estas comunicacións poderás, se queren, enviar por correo electrónico a medio.natural@cerceda.es, indicando o lugar onde se vai a facer e unha persoa responsable co seu número de teléfono, ou tamén poden comunicar a cachela chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 04 67 76. O plazo, como decíamos, remata o 19 deste mes de xuño. No Concello de Cerceda únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data, teñen que solicitar permisos de queima chamando o 012. Tamén a pasada semana abriu o plazo para pedir as axudas para a escolarización, axudas tamén chamadas para libros de texto, material escolar e vestuario básico. Estas axudas municipais para a escolarización son para o próximo curso escolar 2026-2027 e foron publicadas as bases polas que se rexirá esta convocatoria de axudas municipais e que poden consultar na páxina web do Concello, na sede electrónica ou no rexistro na planta baixa. O plazo de solicitude vai a rematar o 22 deste mes de xuño, sería o último día, 22 deste mes de xuño, unha acción, en este caso unha subvención que se dirixe a aqueles estudiantes de Cerceda que estén matriculados en centros rexistrados na Consellería competente da Xunta de Galicia e que cursen educación infantil no segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato ou ciclos formativos de grao básico ou medio. Se subvencionarán gastos derivados da compra de libros de texto, material escolar ou vestuario básico. En calquera caso, se queren solicitala ou que lle axudan a solicitala, poden contactar co Departamento de Servicios Sociais no 981 68 60 68 ou se queren facelo tamén a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.es. Mais temas, falamos dos campamentos de verán, porque tamén continúa o aberto plazo e xa hai moitos nenos e nenas anotados os campamentos de verán que se levan a cabo tanto en Cerceda como na Silva para a conciliación da vida familiar e laboral cando chegue a época das vacacións do verán. O plazo está aberto ata o 16 deste mes de xuño. Teñen aberto ata o 16 de xuño para pedir plaza nos campamentos de verán. Se ofertan 5 quendas, dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro. E o horario é de 9 a 2, de luns a venres, agás festivos e fins de semana, e tamén existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda é de 50 € para o horario normal e de 70 para o horario ampliado.
os irmáns na mesma quenda pagarían menos, pagarían 30 euros. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, obradoiro de cociña, pero tamén terán merenda a media mañá. En Cerceda vai a ser no centro cívico e na polideportiva municipal principalmente. En a Silva será no local social e tamén no colexio Celso Emilio Ferreiro. Lembren que o plazo para inscribirse remata o próximo 16 de xuño. Poden inscribirse no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica. Xa queda pouco, xa quedan 2 días para que abra o parque acuático unha temporada máis, xa comence de algún xeito a época do verán. Un parque acuático que no primeiro mes, no mes de xuño, neste que abre está orientado en gran parte a colexos, asociacións, AMPAs, etc., que xa teñen reservados moitos 2 días para vir ao remate do curso a disfrutar desta instalación cercedense que é significativa en todo o noroeste español. De aí veñen moitísima xente, incluso do norte de Portugal. Este ano o goberno cercedense vai aplicar unha suba na tasa de 2 euros na tasa diaria, que se fai extensiva, evidentemente, aos abonos, etc. Agas os máis pequenos, de 0 a 4 anos, que manterán os mismos precios. O resto subirá en 2 euros, quedando para os adultos de media 12 euros de luns a venres e os festivos 1 euro máis. De 5 a 12 anos sería de 9 euros de luns a venres e os festivos quedarían en 10 euros. Por outra parte, a piscina municipal da Silva está previsto que abra o día 16 de xuño deste mes, está previsto que abra. E o Concello de Cerceda, no último pleno municipal, aprobou unha tasa, ata agora era gratis, pero agora hai unha tasa de 2,5 euros o día para todos os que vayan a usar esta instalación, pero quedan exentos do pago aqueles que estean empadroados no Concello de Cerceda, os que se lles facilitará unha especie de carné, un carné de acceso específico para os empadroados, e non terían que abonar eses 2,50 euros o día que si terán que abonar a aqueles que non sexan ou que non estén empadroados no Concello de Cerceda. Mais temas, falamos agora das festas do San Antonio en Cerceda. Esta fin de semana se celebran sábado e domingo a festa do San Antón en Cerceda, na parroquia de Cerceda. A Comisión de Festas xa nos informou do cartel que será e comenzará o sábado, este sábado, día 13, ás 10 da mañán con dianas e alboradas. Hai misa a 1 na honra ao San Antonio e ás 2:30 comenzará a sesión vermú. Logo, a partir das 6, terá lugar a primeira edición do Gran Prix. Equipos de 6 a 10 xogadores van a ser os que participen, de todas as edades, donde van a facer xogos variados, xogos adaptados aos grupos, divertidos, para pasar unha tarde máis que agradable. Hai premios para os mellores equipos e teñen de límite para inscribirse ata pasado mañán, ata este mércores día 10 de xuño. Ese será a primeira edición do Gran Prix este sábado. Se queren apuntarse, poden facelo a través dun código QR que atoparán no cartel ou poñéndose en contacto cos membros da Comisión de Festas. Pola noite do sábado haberá unha gran verbena coa orquesta Fania Blanco Show e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. A festa continuará, a do San Antonio, continuará o domingo que ven, día 14, ás 10 da mañán, xa hai dianas alboradas. Ás 2:30 haberá unha macro sesión vermú co dúo de luxe e o DJ Javi Eiroa. Hai carpa para poder disfrutar de todos estes actos e que o tempo non impida a celebración. Isto será esta fin de semana. E, por outra parte, cambiando de tema, se publicou a listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil Os Pillavans. Agora teñen un prazo dende que se publicou de 10 días para presentar as reclamacións oportunas, as alegacións ou reclamacións oportunas. E logo, as persoas interesadas deberán confirmar a matrícula e formalizar o correspondente contrato entre os días
15 e 30 de xuño, logo de resolver as reclamacións. Do día 15 ao 30 deste mes de xuño é cando teñen que formalizar a matrícula no rexistro na planta baixa da casa do Concello polas mañáns, de 9 a 2. Mais temas, falamos das festas en Queixas, porque xa tamén quedan 2 fins de semana, porque as festas en Queixas é o 20 de xuño. A Comisión de Festas de Queixas programou festas para o 20 de xuño e logo as festas grandes serán 4, 5 e 6 de setembro. Este 20 de xuño, festas, en este caso, na honra a Virxen do Carmen, será o 20 de xuño, sábado, a 1 da tarde, hai misa solemne, ás 2 da tarde, sesión vermú co dúo Deluxe, e a partir das 10 da noite, verbena a cargo do dúo Deluxe e da Orquesta Alianza. Isto para o xoves 20 de xuño, donde a Comisión de Festas de Queixas tamén informa que volverán a estar o próximo domingo 14 de xuño no Bochinche, no campo da festa pola mañán de 12 a 2 para todos aqueles que queiran tomar algo e colaborar de algún xeito tamén coas festas aportando os seus donativos. A actividade Verán Saudable vai a comenzar tamén esta semana. Este próximo xoves, día 11, comenzará de novo a actividade Verán Saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que terá lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Van a ser os martes e xoves en 2 turnos. Hai un de mañán de 11 a 12, xa confirmado, e outro de tarde de 8 a 9. O precio de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos. Farán zumba, andainas, xogos tradicionais, aquallín ou xinasia de mantenemento. Lembren, comenzarán este xoves 11 de xuño e van a rematar o día 3 de setembro. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais o 981 68 60 68 ou presencialmente achegarse á terceira planta do Concello polas mañáns. Recordamos tamén que durante todo este mes de xuño é o plazo que teñen para formalizar a plaza nos cursiños de natación para a próxima temporada. Hai que achegarse ao rexistro do Concello polas mañáns para formalizar a plaza por rexistro durante todo este mes de xuño. Ata o día 30 teñen de prazo todos aqueles que xa teñan praza para os cursiños de natación, ou ben manteñan plaza, ou novas plazas, ou cambio de horario, etc. Teñen agora ata finais deste mes de xuño para formalizar a plaza no rexistro. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar o mes que ven en Cerceda. En concreto, van a estar na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola da empresa Supervisión e Control. Se desplazará este próximo mes de xullo, a finais de xullo, a Silva. Van a estar do 27 ao 31 de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. E o programa de benestar en balnearios xa abriu tamén a semana pasada. A Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha o programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinado aos maiores de Galicia que en Cerceda ten moi boa acollida. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, en quendas que van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Vai dirixido a maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e o prazo de inscripción vai a estar aberto ata o 27 de este mes de xuño. Si queren que lle axuden a tramitala directamente, poden facelo a través da sede electrónica da Xunta de Galicia ou, se non, achegándose ao Concello á terceira planta nas oficinas de Servicios Sociais. Aí axudarán a tramitar o programa de benestar en balneario. Si queren pedir cita previa ou consultar, poden chamar ao 981 68 60 68.
En canto tempo, mañán martes quedaremos recuperando progresivamente a influencia das altas presións. Con isto teremos mañán algunha néboa en comarcas do interior, pero que se disiparán. Vai haber ceus moi abertos con intervalos de nubes tipo alto, pero que non impedirán o paso do sol. Decir que as temperaturas mañán van a sufrir un lixeiro descenso nas mínimas, especialmente na mitade norte por mor dos ventos do norte-nordés. No resto da comunidade os ventos soprarán tamén do norte-nordés, pero que farán que no sur, por exemplo, as temperaturas vayan ascendendo e de cara a todo o que resta da semana as temperaturas van a subir en toda Galicia. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.